son preguntas moi interesantes, non? Primeiro é o propio nome dos vikingos, porque o nome dos vikingos é moi curioso o que significa. É dicir, nós chamamos de vikingos, pero un galego do século IX, do século X, non lles chamaba vikingos. Claro. Que quere dicir vikingos? Vikingos quere dicir saqueadores. E entón, cando eles se chamaban que, eles digamos que iban a facer viking. É dicir, les iban a vikingo é a acción de ir de saqueo, ir coller un barco, ir a un lugar, saquear ou volver. Eso vikingar. É un verbo, non? Entón, eles digamos así mesmos, non se chamaban vikingos, dicían que iban vikingar, que iban Sí, vikingar. sí. Entón eso nas súas linguas, pero para nós, bueno, para os nosos devanceiros, non só aquí, sino en diferentes partes de Europa, da Europa cristiana musulmana, tiñan dámaños outros nomes, non? Por exemplo, os musulmanes chamámoslle magius, os paganos, non? E nós tiñamos un nome, a verdade é que bastante bonito, é dicir, eran os lordomanos, ou os Los romanos. lordimanos, que é un trasunto de normano, de normando, pero de xente do norte, non? Pero non está demasiado claro tampouco, é dicir, pero o que sí é que ese termo se repite de maneira moi coherente en boa parte das fontes medievais. Se chaman laudemanos, lordimanos, lodimani, sempre é o mesmo termo con pequenas variacións entre sí, non? Entón, eso como eles chamaban, tiña moi claro que o que significaba, porque despois polas fontes posteriores non lles chaman así. Eles tiñan claro o que significaban, xente que viña do norte, que viña digamos, eran estranxeiros que viñan de saqueo, e en ese período concreto. Despois xa lles van chamar de outra forma. De feito, por exemplo, temos casos de piratas un pouco posteriores, que xa chaman piratas hermanos, xa chaman piratas... Xa non é o mesmo. É dicir, eles, os vikingos corresponden un pouco a ese período. Non? Entón, é como eles chaman. E, efectivamente, o que preguntaban esas persoas é verdade. É dicir, nos... Que ocorre? Nós temos as fontes que temos para os vikingos, as fontes galegas que temos son as fontes eclesiásticas. É dicir, son, por un lado, ou as fontes eclesiásticas vinculadas ao mundo real, pero son fontes redactadas por eclesiásticos. Entón, son fontes que están moi orientadas. Por qué? Por dos motivos. Porque os eclesiásticos son profesionais da religión, esta xente era pagana, pero segundo, os eclesiásticos son propietarios, son feudais. Esta xente iba contra eles, iba contra os propietarios. Entonces temos dúas sumas de dous elementos que fan que a visión dos vikingos este como moi orientada e moi segmentada. ¿No? Entonces, está segmentada en varios sentidos. Está segmentada na forma na que os ven. É dicir, os demonizan, os construen como xente gens crudelísima, chamanlle, non? Xente moi cruel. De feito, eles supervisan moito que as relacións, por exemplo, cando hai contactos cos vikingos, sempre ten que estar un cura presente. Non? Entonces, eles construen moito ese relato. E todo o que contan na destrucción dos vikingos, por exemplo, prácticamente non falan nunca das vilas, das aldeas, falan dos mosteiros. O que destruen os vikingos son mosteiros e igrexas, según estas crónicas. É dicir, son crónicas que están moi orientadas. Que sucede? Que cando comparamos, por exemplo, cas fontes vikingas que falan bastante de Galicia, claro, temos unha película un pouco diferente. Eso non quere dicir que a película vikinga sexa máis objetiva, é tan orientada como outra, pero noutro sentido, non? Pero que nos dá a peli vikinga? Que nos dan as crónicas vikingas? Pois unha maior diversidade. É dicir, os vikingos xa non falan só de saqueo, senón falan tamén de outro tipo de condicións. A parte hai que imaginarse, fíxate que un tópico que hai é a imaxe do vikingo queimando sitios, non? Saqueando e tal, queimando sitios. Bueno, pode queimar sitios, pero o negocio máis rendible dos vikingos é algo que a xente non ten moi presente, que é o puro negocio da mafia, que é o secuestro. É dicir, de feito, temos bastantes fontes galegas, no Mosteiro de Celanova, en mosteiros do norte do Douro, que falan de secuestros. É dicir, de rapazas, de mulleres ou de homes que son secuestrados polos vikingos. Entón, aí onde está a pasta. De feito, sabemos canto cobraba un vikingo por unhas reféns. É dicir, por as mulleres secuestradas. E sabemos onde as tiñan secuestradas. Que as tiñan secuestradas nos seus barcos, na praia. Estaban secuestradas ali, non? Entón, sabemos, por exemplo, hai dúas señoras, unha nai e unha filla, Meitili e Gocina, creo que se chaman, no que sabemos que elas pois valen unha espada, valen un traxe,
valen non sei cantos modios que era unha unidade de medida de sal, o precio de dúas mulleres para os vikingos témolo moi claro, é dicir, nas crónicas galegas. Entonces, donde sacaban moita pasta era aí, era secuestrando xente e facendo que pagar, ou no mercado de escravos, é dicir, collendo xente e levando. Pero era unha parte do seu traballo, porque eles eran sobre todo moi oportunistas. Entón, a veces saqueaban, a veces secuestraban, pero outras veces non les interesaba iso, facían outro tipo de transaccións. Por exemplo, nas crónicas vikingas temos un relato moi interesante dunha vez que les chegan, van a pasar todo o inverno en Galicia. Entón, eles establecen unha especie de mercado. Eles din que fan un mercado. Entonces, hai unha cousa moi divertida ou moi curiosa que nos fala de algo que nunca aparecería nunha fonte galega, nunha fonte de curas ou aristocrática galega, que é que les fan un mercado e van os paisanos a vender. Van a vender os vikingos. É dicir, van a vender. Entón, os vikingos se din, oes, o señor ese do castelo de arriba que din que é moi rico e tal, este que tal? E os paisanos din, buah, este é un desgraciado, nos le queremos librarnos dele, a máis di, non é galego, din a crónica, non é daqui e tal, nos queremos librarnos del, oes, se vos ides a librarvos con el, quedadevos con todo o botín e nos vos dicimos de como facelo. Claro, isto nos desafía, pero eso nunca vai aparecer nunha crónica galega, esa historia. Claro. É dicir, tampouco sabemos canto de verdad, pero nos fais a explicar de repente que eses encontros son máis complexos. Eles sempre intentan gañar. A veces gañase casar máis, pero si podes gañar sen correr demasiado risco, pois mellor. Por exemplo, tamén temos crónicas en Lugo nas que sabemos que están contratados como mercenarios. Algo que é moi coherente. É dicir, hai contingentes vikingos loitando en Galicia dentro das guerras civis que había no século X en Galicia e eles están loitando, é dicir, como mercenarios. Algo que é moi coherente, porque eles tamén moitas veces noutras partes, sabémoslo por outras partes de Europa ou por Bizancio, que funcionan como mercenarios, é dicir, é un traballo moi rendible ser mercenario. Entón, bueno, xogan eso, non? E como lle chamaban a Galicia? Pois chamaban de Galiza. Chamaban de Galiza Lund, Galiza Mar, ou moitas veces Jacobsland, a terra de Santiago. Hai que ter en conta que Santiago é a referencia a nivel de Europa e para eles é como un panal, é como un panal chamando para eles, é dicir, entonces moitas veces chaman Jacobsland, pero outras veces chaman de Galiza, Galiza Lund, Galiza Mar, chaman das dúas formas, non? Pero bueno, é dicir, a referencia a Compostela é como moi importante no seu mundo.